Os resultados das mostraxes realizadas nas últimas horas, tanto no laboratorio privado, co que traballa a Confraría Noiesa, como tamén as remitidas ao Intecmar, indican que a toxina continúa na ría. E máis, en niveis elevados, polo que a actividade extractiva nos bancos marisqueiros do Pósito continuará paralizada. Antes de coñecer o resultado das análises, o patrón maior en función, Santiago Cruz, mostrábase confiado nunha evolución positiva que permitise a volta aos areais, aínda que finalmente esta posibilidade non se deu. Santiago Cruz aludía a este novo revés para os mariscadores, pasadas escasas semanas do inicio da actividade extractiva, de cuxo balance non estaba a resultar tan mal do agardado. Os precios moi ben, as capturas moi ben, mellor do que esperábamos. Hai máis brevecho de segunda, de primeira, japónica hai bastante, babosa tamén hai máis que a campaña anterior, e bueno, estamos contentos. Bueno, a ver, agora co que falamos con estes nortes e marcha a toxina, pois estaremos moito máis contentos, ojalá que sexa así. Durante as próximas horas seguiránse a tomar novas mostras para seren analizadas, á espera dun cambio que posibilite que os produtores poidan volver de novo ao seu traballo.